E agora prestade moita atención, porque vai comezar un espectáculo nunca visto. Un espectáculo que nos achegará ao espírito do Nadal, das mans dun demiño moi especial, un demiño que sabe asubiar. Un demiño que, grazas a unha estrela, concede que mellor cantar aguinaldos que asubiarlle na orella a xente polas rúas do Moeiro. Para todos vos, as nenas e nenos do colexio, interpretamos a obra de teatro O Demo Asubiador. Traballa facendo o pato. O souseiro dálle tiro. E pior, campiñeral. El ten o corazón. O demo asubiador olla o que acontece e decide facer unha trasnada. Vounos aparvar. saliente. Proba a ver, igual son eu que hoxe non teño un bo día. Estela proba a tocar. Pasa o mesmo. Por que non tocan máis? Porque pasou o demo asubiador. E igual lle teñen un pouquiño de medo. Por que han ter medo dese demo tan pequeniño? O demo asubiador é un pouquiño pillabana. Cústalle facer trasnadas. Entón, é un demo deses que fai cousas malas? Non exactamente, só que é algo enredante. Gústalle saír nos días de inverno cando fai frío e as persoas andamos algo máis amocadas ca no verán. Escoita con atención a estes músicos e veremos se son quen de espantar este demo asubiador. Escoita, dichedes que o demo asubiador non ten nada de malo? Ai, pois ten un ben, e todo é porque. Por que? Cando cheguemos a casa, os avós vanvos contar un pequeno conto que vos gustará e así entenderedes. O demiño Rabatú e se volvo a casa, vecino da Santa Nasa, sobriño de vecino. Sabedes algo sobre o demo asubiador? E a avoa Paula e máis eu ímosvos contar un pequeno conto sobre o demo asubiador. Atendede, rapazas. Cadrando coa chegada do ano novo, o demo asubiador espreguízase e bótase aos camiños en busca dunha persoa pequena. Así que escolle a súa víctima. Xa non queda tempo. Paséalle as costas, vaina rodeando, achegándolle o bico á orella e déalle unha cantada que se lle ensarilla nos miolos. Coa mesma, despídese dela. Sen remedio posible, esa persoa bota o ano feito a parvada, desorientada, acudindo na nunha chaman, respondendo cando non lle preguntan, cunha palabra queda a parvada. Que día é? Que mes é? Claro, agosto, uf, que calor fai. Ai, espera, e quen son eu? Ah, bueno. O demo asubiador é un trasno pequeneiro. Din que naceu pola ribeira dun pequeno río que chega a Moeiro e que forma a fervenza do Cachón. Cando chegan estas datas, o sol está vello, vai adormecendo e non quenta nin o inverno. Entón, se o sol adormece, xa non é de día. Mais ou menos, miña pequena. Os días son máis curtiños e as noites máis longas. O frío e a xeada fanse donos dos campos. E as montañas cúbrense dun manto branco de neve. As árbores dos bosques van perdendo as súas follas e adormecen ata que un novo solciño veña e as volva a despertar. As argalladas do demo asubiador teñen moito que ver con esta época, o solsticio de inverno, cando o sol está vello e non pode reprendelo. Teñen tamén moito que ver co intre marabilloso no que, esgotado o ciclo do ano vello, principiamos a andaina pola senda esperanzada dun novo ano que vai comezar. Esta é unha tradición que vén de vello. Xa os primeiros habitantes da terra veneraban o sol renacido ofrecéndolle produtos da natureza. A enerxía deste sol crecente vai espertar amodiño. Por iso, este é un tempo de ledicia, é o tempo do renacer da vida. O demo pasea por detrás das estrelas. Pero elas non se inmutan. Quen es ti? De onde saes? Non es unha estrela. Non tes pinta de estrela. Eu non son estrela. Eu son amo das neves, das xeadas, das noites longas e escuras, dos atardeceres pardos. Con esa cariña de bo, que fas vestido como un demo? Eu son o asubiador, non son demo. Encántame pasear polas tardes de chucha, achegarme á xente e asubiarlles na orella. Creo que xa escoitei falar de ti. Ti fuches quen lles tragou os instrumentos aos nenos e nenas que tocaban para celebrar o Nadal. Que lles vas dar uns días de descanso? Andaban todos ledos e agora pola túa culpa andan todos preocupados. O sol estaba a lucir o seu esplendor no ceo e ti adormecéchelo. As flores e a natureza reloucaban ledas no campo e agora están aletargadas. Non están aletargadas. Tal vez é que lles encanta escoitar os meus asubíos e concéntranse para escoitalos mellor. Xa vexo, a ti non che gusta co sol que ten na mañá. Non che gusta o colorido das flores, o verde dos campos. E non entendes iso de o cocuco canta cando chega a primavera. Eu son amante do frío, da humidade, das montañas nevadas. Ah, por iso aparece xusto nesta época, agora que estamos no Nadal, na festa que celebramos para que un novo ano comece e de novo renaza a forza da terra, para ter boa colleita e que os animais do bosque atopen de novo alimento. As estrelas tamén necesitamos do sol, sabías? Para que necesitades do sol se relucides ca oscuridade? Sempre saídes cando é de noite, pois neste tempo tedes moitas, moitas horas para relucir no firmamento. Como que para que necesitamos do sol? Non te decatas de que todo na terra xira arredor do sol? Sen el non saberíamos cando é día ou cando é noite. Sen el non habería vida na terra. Sen el non distinguiríamos a calor do frío. Non saberíamos cando é inverno ou cando é verán. Necesitamos o sol para que as plantas aproveiten a súa luz, para que os animais e os seres vivos saiban orientarse e beban ca súa calor. E ti ter adormecido. O sol, o sol. Porque todo ten que xirar arredor do sol. A min gústame máis a lúa e ata me gustan as estrelas que se empatan, como a ti. Ademais, a min isto do Nadal parece unha excusa para que a xente saia á rúa, que os nenos marchen para casa e o cole quede baleiro. Entón, a quen lle asubío eu? E dime, a quen? Que equivocadiña estás. Olla, alá abaixo, na terra, no hemisferio norte é igual. O sol está tan baixiño que non quenta nin arrumea. Todos sabemos que a partir de agora os días van medrar e por iso o Nadal é un tempo de ledicia. Xúntanse as familias nas casas e todas retén acontecementos, lembranzas familiares, turrón e uvas pasas, a pandeiriña, Natales de Reis. Vaia pois, agora que o penso, case vas ter razón. Nosos avós contan sempre que cando chegaban estas datas ían cantar os aguinaldos. Os que? Os aguinaldos. Son cantigas que se cantan na Noitevella nos primeiros días do ano. Os rapaces xuntábanse en cuadrillas e ían cantar polas casas. Se lles daba licenza os donos da casa. Hola, que tal? Moi ben. Saír da casa, que non fai tanto frío. Estamos coa familia que nos están a ensinar cousas moi chulas sobre o Nadal. Pasade, pasade. Vós non saberedes algunhas desas panxoliñas que se cantan por estes días? Iso non é problema. Sabemos tanto de Nadal a morrer. Se será por cantigas, a ver que preferides un ano novo, unha panxoliña, un aguinaldo, unha cantiga de reis. Hai morea de cantigas e cada unha para o seu día. Unha de Nadal, pero inventada por eles, eh? Vale, veña, rapaces. Unha, dúas, tres. O kikiriki, se non nos dá nada, marchamos de aquí. O kikiriki, se non nos dá nada, marchamos de aquí. O cacaracá, se non nos dan nada, marchamos de acá. O cacaracá, se non nos dan nada, marchamos de acá. Somos os reis do kikiriki, imos a ver que nos botan aquí. Somos os reis do cacaracá, imos a ver que nos botan acá. Somos os reis da cabra fanada, viñemos aquí. Non nos deron nada. Nós panxoliñas non sabemos, pero facemos uns bailes. Allô, mambo. Oh, mais je vais te montrer, moi. Mambo. Still exist. Allô, mambo. Hola, mambo. El mambo ya no existe, favor de verificar. Pronto, mambo. Non ci sono mambo al numero richiesto. Non, mais c'est quoi ça? Le mambo que vous recherchez est ainsi de votre fidèle lui-même. Recorremos caixas de turrón. Cantamos. Aguinaldo pedimos con disposición, ovos e torresmos, caixas de turrón. Hai que ver que ben nos quedou hoxe o aguinaldo. Si que vos quedou ben, si. Ben podíades ir soltando unhas larpeiradas pra festa desta noite. Veña, nenas, ide buscar, que algo teremos para estes nenos cantares de vieron. A min, o que máis me gusta destes días é que estamos de vacacións e podo dormir o que me pete. Pois a min, o que me mola son os reis, que traen todo o que lles pide e aproba todo, claro. Que van saber os reis se aprobas ou deixas de aprobar? Non, home non. Lara fala dos Reis Magos. Di que eran uns magos que seguiron unha estrela moi brillante no ceo e que levaban moitos agasallos. Ja! E que lles tocara a lotería? A lotería... Que xa non me lembraba. Veña, veña, calade, que vai comezar o sorteo de Nadal. Este ano vai ser o meu. A lotería de Nadal? E iso que é? Imos poñer aquí, sentada aquí comigo, xa veredes. A ver se pillamos de que vai iso da lotería. Agora que o decides, na miña casa temos participacións. A do súper, a da carnicería, a da peluquería... As do cole, xa nin te lembraba. Veña, un número para cada un e agardad. Agarrad un anaco, que aínda están coa publicidade. Ca publicidade aínda, pois, como sigamos así, van ser as 2 e hai que marchar. Espera, espera, que creo que estou a punto de coller o de Papá Noel. Ti xa non ves ben, coa fame que tes. preocupedes, que mellor lotería imos ter que estar todos xuntos celebrando hoxe esta festa de Nadal. E non temos nin para mercar turrón. Ai, o turrón, que xa non me lembraba. Temos que ilo mercar. Agur, rapaces, imos á tenda antes de que peche. Deste xeito, as estrelas e o demo asubiador comprobaron que nestes días na terra todo era ledicia. Estes días unen a moitas persoas. As familias xúntanse e botamos uns días diferentes aos do resto do ano. As estrelas e o demo asubiador decidiron comenzar xuntos a andaina dun novo ano que comeza coa ledicia contaxiosa do Nadal. Traiamos árbore de Nadal. Árbore que simboliza o despertar da natureza. Árbore que faga renacer a natureza e os seus froitos. A vida dun novo ciclo. E así, todos xuntos agardaremos por un novo sol. E o ano comezará de novo. Traballa pa dentro mal. O tiro, tiro, e mellor cambiará. Ten o corazón máis frío. Feiticeiro, Transformador. A todos.